Foi un auténtico luxo tocar aquí, estaba cheo de xente que, bueno, que non, supoño que non esperaban escoitar este instrumento e eu me sentín super acollida polo público, por todos en xeral, foi genial, me encantou, de feito, tocar aquí, tocar cos meus compañeiros, foi fantástico e pouco máis que decir.
Hola, moi boas noites a todas e a todos. Bueno, en primer lugar me gustaría agradecer de todo corazón a Samuel por convidarme hoxe aquí para tocar cos meus compañeiros a Muset e para que todos podamos coñecer un pouco máis este instrumento. Así que moitísimas gracias a Samuel, a Bea e a todo o equipo por tratarnos tamén estes días, que como xa dixo Samuel, estivemos facendo unha residencia artística, entonces estivemos traballando xuntos para mostrar este resultado aquí hoxe con todos vós. E, bueno, pues me siento totalmente agradecida porque levo 2 anos tocando a Muset, realmente así a un nivel máis profesional, ¿no? En Bélxica. E, bueno, por sorte ou por desgracia, todo o que fixen foi en plena pandemia, entonces os exámenes eran cerrados solo aos profesores, non había público. Entón, realmente, hoxe é o meu primeiro concerto coa Muset e que mellor sitio, no? Que aquí, na casa, en Galicia, en Tui, eu son de aquí preto, así que moitísimas gracias, de verdad, por contar conmigo e con nós hoxe para estar aquí. Así que moitísimas gracias. Bueno, pois hoxe comenzamos o concerto precisamente con unha peza que, bueno, con unha obra de Boismortier, que era un compositor francés, un dos meus preferidos, que se chama Concerto pour Sampoña. El era compositor francés, pero supoño que polas influencias da época do estilo italiano, pois lle deu por titular o concerto así, pero realmente está escrito para Muset. E nada, agora vamos a tocar unha obra dun compositor menos coñecido que está escrito expresamente para Muset e para violín con baixo, así que aí vamos.
acabamos de tocar unha peza dun compositor, como vos dixen, pouco coñecido, que se chama Spurni, e unha das características era que o movimento lento que tocamos ten escrito tempo di muset. Entonces, para un pouco que vexades que o instrumento, o sea, o importante que foi instrumento na época, se pensades en obras de Bach e de outros compositores, hai algúns movimentos que se chaman muset, non? E o que pretenden é imitar este instrumento, por iso hai notas continuas para imitar o bordón do que é este instrumento. O sea, que imaginadevos a importancia que tivo, non? Que o vemos aí reflexado en obras de outros compositores e, bueno, escrito aquí nas pezas. Nada, supoño que teño que aclarar un pouquiño, bueno, falar un pouquiño deste instrumento que moitos de vos probablemente non coñeceredes, outros sí, outros seguro que xa vichedes algún en directo. E nada, así en particularidades, moi en general, para que sei que aquí no público xa hai bastantes gaiteiros e non gaiteiros e gaiteras. Esta gaita tócase con barquín, como vedes eu non teño que soplar, o sea que iso é unha gran ventaxa, non me canso tanto, máis ou menos. E nada, a característica da muset é esta peza que vedes aquí, é moi importante, chamase bordón monóxilo, entón todos os bordóns do instrumento están aquí metidos e, bueno, hai varios funcionando, que supoño que cando afinamos e a escoitar chedes. E nada, decir que que a muset ten dous tubos melódicos, un máis grande e un máis pequeno, e bueno, basicamente eso, todo funciona con palletas. Para os que igual non falades galego, o que serían as cañas, funciona todo así, para conseguir o mesmo timbre no instrumento. E nada, temos que afinar bastante, porque aos que non estáis habituados a escoitar música antiga, pois as cordas dos instrumentos son de tripa, entón móvense, curiosamente, máis que a gaita por primeira vez na miña vida, que sempre somos os gaiteiros os que estamos desafinados, non? Pois eso.
Bueno, ahora un pouco para crear no medio do concerto un momento máis íntimo para que se escoite un pouco mellor o instrumento e tamén as tonalidades, non? Pensei que era unha boa idea, o sea, o concerto de hoxe, a idea era viaxar a esa época e coñecer un pouco así por encima o repertorio que se tocaba. Entonces é moi habitual ter moitísimas sonatas escritas para o muset e normalmente pois acompañamos a muset con unha viola da gamba, con un chelo e co cravo, non? Hoxe non temos cravo, pero vamos a tocar con Patricia, que fai o traballo de dous. E nada, é simplemente para que escoitemos unha tonalidade menor na muset, un momento máis máxico e para que viaxemos un pouco a esa época do século XVIII en Francia e un pouco imaginadevos, no? A xente no Palacio de Versalles con eses traxes tan bonitos, bebiendo, pasándoselo bien e con músicos tocando ali, que por si non sabedes, unha do que pretendía o Rei Sol era que Versalles, o Palacio de Versalles, fose un centro cultural admirado en todo o mundo, no? E de feito todo o mundo quería imitar o Palacio de Versalles, no? Ali estaban os mellores músicos e todo o mundo quería copiar o que ali había. O sea que vos invito a viaxar a ese momento, quizáis o consigamos, no?
compañeros que son fantásticos. Bueno, como parte da residencia artística eu quería experimentar un pouco, así que busquei unha peza, bueno, unha suite que normalmente non se toca na Muset e me apetecía como tocala, así que un pouco era para experimentar, non? Entón, eu pensaba que non iba a funcionar e resulta que sí, os meus compañeros dicen que bien, que les gusta. E nada, pois, isto sí que é máis francés. Eu penso que de todo o que tocamos é o que máis francés se sinte. E nada, anterior, a peciña que tocamos antes era unha obra de Nicolas Chedeville en do menor e ahora vamos a tocar en sol menor, aquí con Patricia e con Luis, así que agardamos que vos guste.
Bueno, para rematar, vamos a tocar outra peza de Bois Mortier, é un ballet. Agradecer de novo a Samuel e a Bea por contar con nós, agradecer tamén aos meus compañeros que viñeron hoxe, estes días a ensaiar e se animaron con este proxecto. Non todo o mundo quere tocar con unha musette, pero eu invito a todo o mundo a tocar con unha musette. Agradecer tamén a vos, ao público, por estar hoxe aquí, coñecendo o instrumento, compartindo con nos este momento, perdonar os momentos da afinación. Vai o último momento de afinación para rematar Bois Mortier, segundo ballet.
Música